Xa estades aí, mi madriña. Pero como non avisades, canto tempo levades aí esperando? E ademais está todo o mundo. Están as nenas, os nenos, as mamás, papás, avós, avós. Está todo o mundo, hasta vexo un cuñado. Hai un cuñado aí. Alá, cuñado. Está todo o mundo. Que ben, que... Bueno, voume presentar por se alguén non me coñece. Son Caxoto da Trastenda dos Contos. Son contador de contos, contador de historias. Espero que esteades levando moi ben todo isto do confinamento. Están moi preocupados por vos. En Coruña acompaña o programa de actividades dos centros cívicos que están facendo un montón de actividades a través das redes. Pois dixéronme, por favor, saluda a todas esas nenas e eses nenos do Concello da Coruña e dilles que un pouquiño máis de paciencia, que sigan facendo as nosas actividades e que pronto volverá todo á normalidade. A nova normalidade que lle chaman agora. Pois deixo vos xa cos contos que escollín para vos. Espero que os disfrutedes un montón. Un bico moi grande. Disfrutade, chao. E comezamos recomendando un superpoder. Cando eu tiña a vosa idade, vivía nunha pequena aldea. Nunha pequena aldea con moi poucas casas e o que era peor, con poucas nenas e nenos cos que xogar. Así que como non tiña moito con quen xogar, pois tiña que inventarme formas de xogar comigo mesmo. Un pouco que nos está pasando agora, verdade? Que estamos lonxe das nosas amigas e amigos e temos que buscar formas con que entreternos. Eu, cando era pequeno, como non tiña con quen xogar, desenvolvín unha serie de capacidades, unha serie de superpoderes. E un deles aínda o sigo usando hoxe en día. É o superpoder de soñar cos ollos abertos. E hai montes enteiros cheos de árbores que dan contos. Contos para divertirse, contos para xogar, contos para soñar cos ollos abertos. E postos a soñar, por que non soñar cun mundo onde os animais se comportan como os humanos? Conta a xente que sabe que unha vez ao ano xúntase todos os animais no monte ao redor desta cadeira. Esta cadeira non é unha cadeira calquera, é un trono real. É un trono onde se senta o rei ou a raíña dos animais. Eu serei a raíña. Sabedes quen era? A ratiña. A ratiña dixo: eu son pequeniña, eu son a raíña, todos os días comemos. Este instrumento sóplase polo nariz e o aire entra por aquí, por este burato, e sai por este outro. Hai que ter cuidado de non ter mocos, porque senón atáscase. E isto, a flauta de nariz, tamén vale para facer música. Que vos parece se volvo a tocar a saia de Carolina e vos volvedes a cantala como fixestes antes? Bueno, todo o mundo, eh? As mamás e os papás tamén, que non vos oio de todo. Imos alá. 1, 2, 3. Paso doble, por exemplo. Sabedes por que creo que lle gustaría moito este instrumento aos cabalos? Porque soan como os cascos dun cabalo cando vai correndo. Escoitade. Verdade? E ademais tamén valen para bailar, pois iso, paso dobles. E sabedes cal é un paso doble moi coñecido, moi coñecido, moi coñecido?
Claro, a saia da Carolina. Vamos, outra vez, veña. Agora xa tedes que saber, Unha, dúas, tres. Bailate, Carolina, baile, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor. Moi ben, outra vez, canta. Bueno, moi ben, a mellor de todas as veces. Cando a pulguiña rematou saltar contento, todos os demais fixeron e entón a pulguiña puxo a coroa na cabeza, sentou no trono e foi a mellor raíña do mundo. Moitas grazas. E dun conto sobre animais salvaxes ás historias que teñen lugar dentro dunha granxa. Teño un amigo que se chama Xan. E Xan ten unha granxa de animais. E alo foron os contos. A min pasouseme este tempo voando. Non sei, a vos tamén. Iso seguro que quere dicir que o pasamos ben. Espero que así fose. Mirade, deixarei estes contos que darán un par de días nas redes, no YouTube de A Coruña Acompaña, para que poidades volver a escoitalos, ou escoitalos antes de deitarvos, ou compartilo coas vosas amigas e amigos. Espero que os disfrutedes aínda máis do que disfrutei eu preparándoos. Antes de marchar, quero vos facer unha pequena recomendación. Hoxe viaxamos a un mundo de papel, e vimos un avión feito de papiroflexia, e quería vos recomendar que buscasedes cousiñas sobre esa arte da papiroflexia, do origami. É un arte que ten... Un pouco de paciencia e moito amor, que pronto nos volveremos a ver nas rúas, nas bibliotecas, nas vosas aulas ou onde sexa. Un pico moi grande. Adeus, grazas.